Boa tarde, benvidos e benvidas a unha nova edición destas conversas Biosbardia. Como sempre na Libraría Cartabón, que sabedes que é o patrocinador desta sección, e hoxe temos connosco a Eva Moreda. Antes de empezar contigo, Eva, quero deixar unha cousa como isto, vais a escoitar durante moitos anos, vais a escoitar dentro de 100 anos, e queixar constancia que hoxe estamos sufrindo un ataque da borrasca Marta, creo que esta xa se chama Marta, que é a última que está nesa enorme fileira que van pasando homes e mulleres con nomes como Goretti, Josef, Leonardo, que van atacando Galicia desde xa non se sabe desde cando, desde novembro ou así, e que a verdade é que esta tarde do 7 de febreiro do 2026 en Vigo está atacando con moita forza. Habitualmente aquí en Cartabón, a parte de Gonzalo e Maribel, que son os libreiros, e José Gorís, que é a persoa que se encarga da realización, sempre temos a presenza de alguén, de algún invitado, non? Que aproveita que estes actos da Conversa Biosbardia son abertos para acompañarnos. Pero hoxe está justificado que non veña ninguén, porque prácticamente nós, que temos a obriga de estarmos aquí, estivemos a punto de cancelalo. Aparte, Eva tivo problemas porque ven de Santiago non había tren, é dicir, que é unha situación que tendes que ter en conta para que isto pues, quede nos anais como grande esforzo pola cultura, pola difusión da literatura galega. Fora bromas, como sempre, gústame presentar brevemente neste caso a nosa convidada. Eva Moreda Rodríguez naceu na Veiga asturiana ou arraiana, no ano 1981. Creo que se criou en Ribadeo, teño entendido. Desde moi nova dedicouse á literatura, de feito xa foi premiada adolescente co Premio Rúa Nova. Formouse en filoloxía clásica e tamén en musicoloxía. Desde moi nova tamén estivo fora de Galicia, formándose, e agora mesmo é profesora de musicoloxía na Universidade de Glasgow. Aparte dese premio Rúa Nova que tivo cando era moi noviña, tivo un premio por este libro que temos aquí, o premio Narrativas Quentes de novela erótica por Organoloxía, publicada por Positivas, e tamén o premio Terra de Melide, tamén no 2010, ese ano estiveches de moita sorte, por un libro que xa está descatalogado, que era A Veiga é un tempo distinto, que está publicado en Xerais, que ademais creo que foi o último premio Terras de Melide, Sí, creo que a partir de aí 4 ou 5 sí, foi un premio que creara, creo recordar, Fran Meyer, con aquela colección que el tiña de Franca Editora. Depois recuperou nos Xerais, pero lamentablemente durou moi pouquiño. Ten publicado outros libros, principalmente de narrativa, ainda que tamén ten feito poesía, ten feito ensayo, participa en obras colectivas, e así as últimas obras que ten, creo que das que temos aquí, creo que esta é a última, a de Laudiato Fúnebres, que é unha obra que faz a medias con Andrés Díaz, que despois falaremos dela, pero aínda que normalmente nestas conversas, Eva, empezo polo principio, empezo pola infancia. Neste caso, como eu son autoeditor e estamos a piques de sacar un novo libro, seguramente chegará dentro de 7 ou 10 días, un libro que se chama Conventículo, que forma parte dunha serie que inauguramos con Hortensias, Camelias e Palmeiras. Queríache preguntar, non tanto polo libro en sí, senón pola idea de crear unha serie, non? É dicir, hoxe estamos afeitos a sagas, a series de novelas, pero non precisamente no ámbito e no xénero no que ti cultivas. Como te apeteceu crear unha serie? Fálanos un poquinho desa serie que empeza, insisto, con Hortensias, Camelias e Palmeiras, e agora xa continúa con Conventículo. Sí, bueno, esta serie ten unha inspiración moi clara. Ás veces escribimos algo sen que haxe unha inspiración clara, pero neste caso sí que a ten, que hai unha escritora, Dorothy Richardson, que non sei se che soa porque non é un pouco unha escritora esquecida, que viviu na primeira metade do século XX. Entón unha escritora que, digamos que en certos círculos literarios ou académicos está recoñecida como unha das grandes do modernismo, que incluso foi a primeira que utilizou técnicas como a corrente de consciencia, o monólogo interior, antes ou ao mesmo tempo de que o facían pois, os que coñecemos todos, como Virginia Woolf, Joyce, etc. Dorothy Richardson escribiu unha soa obra. Ela consideraba que escribira unha soa obra, pero en realidade é unha serie de 17 novelas, que se chamase Pilgrimage, Peregrinación. Penso que algunhas das novelas están traducidas ao castelán, ao galego non hai nada que está traducido, pero mesmo en castelán penso que non están todas, porque, claro, é unha señora serie, unha señora obra, non?
A mí o que me atraía tamén é que basicamente esta serie Dorothy Richardson crea unha personaxe que se chama Miriam Henderson, que basicamente é un trasunto dela, que pasa por moitas das mesmas experiencias que pasou ela, e sobre todo ela pois era dunha familia un pouco vida menos en Inglaterra, entón pois tivo que ir a Alemania de institutriz, de profesora, entón nas primeiras novelas conta un pouco iso. A min atraíame, a verdade é que non sei, como idea atraeume moitísimo, non, pois escribir unha serie atraeme, aínda que tampouco intento copiar o estilo ou a técnica de Richardson, sí que me interesa moito pois como ela mete reflexións, como está dentro e fora ao mesmo tempo. Eu tamén, non sei, intentei experimentar moito con iso, con estar dentro e fora, ou sí, como dixen, pois crear unha personaxe na que seguramente pois se recoñecerán, quen coñeza algo da miña vida recoñecerá detalles, pero que tampouco son eu, o sea, tampouco son eu a 100%. E de feito, esta pregunta parece máis moi pertinente, porque hai este ano descubrín a través do Blue Sky que hai un clube de lectura que se fai en Zoom das novelas de Dorothy Richardson. Entón, cada mes lemos un dos libros. Ti formas parte. Sí, apunteime, bueno, eu estou aí estamos 30 ou 40 frikis, non, por así dicir. Pero claro, tamén unha escritora que me parece moi interesante desde o punto de vista de que é un pouco unha escritora de culto, non? Que non é moi coñecida, pero logo ten xente que é super devota e que mesmo leu toda a serie varias veces, que coñece todos os detalles. É unha voz moi particular, non? Eu tamén entendo que ao mellor pois nunca vai ser unha Virginia Woolf, non? Pero sí que ten ese grupo de forofos, non? Pois está ben, ainda que se só para presentala, porque eu non a coñezo, pero penso que non é algo extraordinario, non? Que non se coñece. E no caso anglosaxón sí que é coñecida, sí que é recoñecida. Non, penso que no caso anglosaxón pois tampouco, mesmo se lle preguntas, digamos, unha persoa que teña un certo nivel cultural, pois seguramente non a coñeza. Neste grupo pois hai algúns profesores universitarios, o sea, sí que ten pois xente que se dedica a investigala, mesmo hai unha revista dedicada exclusivamente a ela, pero é como, xa che digo, un pouco de culto, non? É un pouco de culto. Eu penso que para coñecela hai que ter un interés así que vai un pouco máis aló do normal, non? Pero se me dis que foi como pioneira nesas técnicas modernistas, é un pouco extraño que quedase tan ofuscada cando Woolf ou Joyce tiveron tanta fama, non? Sí, o que pasa é que polas razóns que sexa, pois nunca chegou a ser mainstream. Eu penso que, bueno, pois tanto estes académicos ou tamén hai un editor en Estados Unidos, Neglected Books, creo que se chama, tamén estar republicando, reeditando, penso, o sea, que hai como intentos, non, para facelo un pouco máis canónica e mainstream, pero, bueno, estas cousas tamén sabemos como funcionan, non? Pode sair ben ou pode non sair ben. Claro. Bueno, de feito, hai varios casos de escritores que quedaron máis ou menos aí perdidos no esquecemento e de repente resucitan, non? Eu penso, por exemplo, na novela Stoner, que é unha novela que pasou máis ou menos sempre en ingloria, e agora, prácticamente, ata no Instagram se fala desa novela, non? E non é precisamente unha novela de aventuras, quero decir que ás veces non sabes moi ben nin por que se esquecen, nin tamén porque de repente unha obra sae a flote, non? Nesta serie que estás facendo, eu quero recordar que faláramos de 4 títulos que os tiñas pensado, non sei se ainda sigues con esa idea, se ese número do 4 ten que ver porque pensas como que cobre determinadas épocas, non? Ao final, para que non leu Hortensias Camelias Palmeiras, conta a historia efectivamente dunha rapaza, non? Que vive nun lugar parecido, podría ser Ribadeo, non? Podría un trasunto de Ribadeo, e conta máis ou menos a súa evolución no primeiro libro como adolescente, depois no segundo libro xa está estudando cerca de Londres, non? Non sei se esas 4 novelas que tes pensadas é por cubrir a etapas vitais da protagonista ou por outro motivo. Sí, exactamente, a verdade é que eu cando me plantei a idea, pois penso que un pouco daba por feito que só podía chegar pois ata a idade que tiña entón, non? Porque non sei, tampouco quería pois especular o que sería o futuro. O que pasa que agora non sei, en principio eu sigo coa idea das 4 novelas, pero tamén o que fixo Richardson, por exemplo, pois foi, claro, ela empezou a escribir as novelas sobre a súa adolescencia cando mellor tiña 30 e pico, 40 anos, pero seguiu escribindo ao longo da súa vida, é dicir, máis ou menos en calquera das novelas, pois hai unha decalaxe de, pois pode ser 20 poucos ou 30 anos.
Entón non sei, ela sigo con ese proxecto ao longo da vida. Eu a verdade é Claro. que un pouco volver meterme no seu universo pensei, pois ao mellor, ao mellor hai máis, non? Porque tamén me interesa moito, non, esa distancia, non, o sea, eu agora obviamente teño unha distancia para contar o que me pasou na adolescencia ou cando teña 20 anos, e agora pois non a teño para contar o que son agora, Claro. pero cando teña 60, pois imagino que sí, non, que a terei. Xa. Son dúas novelas ata o momento que máis alá da trama, que un poquinho xa resumín antes, eu creo que destacan sobre todo polo tipo de expresión, non? É dicir, ti Eva é unha escritora moi exixente coa maneira de expresarte, non? Daslle moita importancia ao tipo de expresión e a técnica narrativa, non? É algo que hoxe está un pouco de modé, podemos decir así, non? Sí, bueno, eu a verdade é que eu diría así en xeral que a miña poética actual, ainda que son un pouco pedante, pero eu penso que o meu xeito de ver a literatura, pois actualmente, non, fraguouse, pode ser hai uns 10 ou 12 anos, non, ou 10, 12, 14, unha cousa así. Si eu lembro de ter pois unha etapa de reflexionar moito, de intentar moitas cousas diferentes, de ler, pero tratar de ler dun xeito moi crítico, non simplemente para centrarme na historia. Eu daquela pois tamén lembro de pensar que realmente hoxe en día, se queremos contar unha historia, temos moitos medios, non? E Netflix está contando historias todo o tempo, claro. Mesmo a través de Instagram ou de TikTok tamén se poden contar historias. Entón eu digo, pois, se cadra a literatura chegoulle un momento que esta idea de contar historias, que era pois prácticamente o que era a novela decimonónica, ou sobre todo máis folletinesca, pois ao mellor hai agora outros medios que poden facer mellor, ou que son máis, están máis na sociedade, ou que van ter un acceso máis fácil. Entón a miña idea naquele momento fora dicir, bueno, pois eu penso que a literatura ten que ofrecer algo máis, que non digo que todo o mundo teña que estar de acordo conmigo, pero un pouco viña por aí, non? Pensas que ese extra que pode dar a literatura encaixa, desde o meu punto de vista, un pouco a captar a esencia da lingua oral, non? Creo que nesas novelas está iso, unha sí. de captación da lingua oral, e tamén a certa capacidade de romper o esquema habitual de contar historias, no famoso presentación no desenlace, senón, claro, pero o que pasa é que non sei ata que punto como traballas ti coa innovación. Antes comentabas a influencia do modernismo na túa obra. Claro, o modernismo xa ten 100 e pico anos, que xa pasaron moitos anos polo medio. Non sei se o ideal para innovar justamente é inspirarse xa casi nese clasicismo, ou hai algunha maneira de innovar no tempo de hoxe a través de todas as ferramentas, incluso as que estás falando ti, de outras maneiras de expresarnos que temos. Sí, a ver, eu tampouco considero que a miña obra sexa experimental nin sexa rupturista nese sentido, pero sí que me semella que cando escribimos unha novela, a ver, eu penso que hoxe en día todos máis ou menos estaremos moi afeitos ao modo de contar historias que ten Netflix, non? Ou as series, non? Porque están en todas partes. Pero eu penso que cunha novela pois podes facer outras cousas, non? Por exemplo, a min interésame moito a percepción do tempo, non? Quero dicir, nunha película ou nunha serie, pois o tempo é o tempo, se un segundo é un segundo, non? A non ser o mellor en cousas super experimentais, pero, por exemplo, nunha escena nun libro, pois podes ir acelerando diferentes momentos, en outros, pois o mellor meter unha reflexión que ao mellor dura medio minuto, pero metes aí pois un espazo, non, que se expande. Iso pareceme que a literatura pode facer, que a ver, que non sempre ten que ser super innovador, que haberá cousas pois que xa se fan, non, que as fixeron máis un escritor, sí, pero pareceme que hai máis campo para experimentación. E tamén o tema, o que comentaches da lingua oral tamén me semella interesante, non, porque obviamente nunha película, nunha serie, pois sí, bueno, sempre intenta un pouco captar, non, como fala a xente, pero eu penso que na literatura un pouco diferente, non, porque ás veces transcribes, mesmo literalmente transcribes un diálogo que mellor gravaches ou que che quedou na memoria, claro. E logo dis, pero que isto non funciona, porque claro que non funciona, non, porque ti podes o mellor, non sei, un caso moi típico, pois é cando se mete ese ou geada, que sempre hai unha certa polémica en torno a iso, non? Entón, para mí tamén é interesante dicir como se pode dar unha sensación de
autenticidade sen literalidade, non? Sen que sexa literal. Iso pareceme interesante, traballar niso tamén. Como, porque ao final a literatura sempre é representación, nunca é transcripción, non? Eu creo que tú tes un acerto nese nivel, que estás moi atenta a fraseoloxía e a maneira de construir a sintaxe do galego. Tamén eu sei que é unha, bueno, temolo falado varias veces, no, que unha das túas teimas, no, de como se está perdendo iso, ou de que maneira non se está poñendo oído, no, que os escritores non poñen oído. O que pasa é que no teu caso, claro, ti estás fora. É dicir, non estás aquí no día a día. Non sei se a través de memoria, se tes aquí familia coa que falas moito e captas de aí, porque é certo que despois sí que se note esa autenticidade de que falas. A verdade é que eu diría que hoxe en día en boa parte memoria e teño que dicir tamén que digamos que un pouco eu cheguei a esa teima non tanto polo galego propiamente, sino porque moitas persoas galegas, polo menos do meu entorno, que falan castelán, usan esta sintaxe. Claro. E pareceme curiosísimo, non? Porque penso que tamén é un dos rasgos que cando esta xente vai, por exemplo, a Madrid, pois, ai, que acento tan gallego, non sei que. Tamén penso por outra parte, isto xa é teima a miña, pero eu penso que obviamente cando se empezou pois, un pouco a crear a lingua literaria galega nos 80, sobre todo pois, co tema da normalización, deuse unha importancia brutal ao léxico. E claro, por boas razóns, o sea, por suposto que estaba ben, pero eu cando vexo pois en moitos xurados ou en moitas críticas que se fala pois de vizoso léxico, de non sei que, a ver, é que ás veces que semella que foron ao diccionario, sacaron aí palabras extrañas, pero logo é unha sintaxe moi pobre, son moi cuadriculadas, sempre as mesmas estructuras, ou un xeito de expresarse que decir, para min non basta, non ter un léxico. Claro, eu tamén son consciente de que ao mellor un léxico vizoso non o teño, porque non teño 70 anos, nin medrei nun ambiente rural, igual tamén a consciencia de non ter iso, pois me levou a intentar por outras vías, intentar buscar esa representación. Outra constante que está na túa literatura é a música. Ten sentido porque ti és musicólogo de profesión, pero consegues, incluso en libros bastante máis antigos, ¿no? Como de organoloxía, xa está aí moi presente, é algo que te acompaña desde sempre, ¿no? Sí, claro, eu penso que en certo sentido é inevitable, non? Estou pensando, seguramente en todos os meus libros haxa algo de música, en maior ou menor medida, o sea, por exemplo, en Para toda a vida, aínda que non é tanto a música, son os instrumentos musicais, a protagonista faise ou traballa nun taller de construción de instrumentos musicais tradicionais. E claro, é que obviamente para min é algo moi presente, non? É do que creo saber, non? Pois ata certo punto. Eu cada vez noto máis que a min faiseme máis fácil escribir cando escribo temas ou meto temas dos que controlo, non? Que é normal, por outra parte, non? Eu con isto tampouco quero dicir, porque eu penso que agora hai unha certa corrente, non? Que di, bueno, que si ti, por exemplo, se non és unha persoa inmigrante negra que non pasaches por esas experiencias, ti non debes escribir unha novela sobre unha persoa. A ver, eu non estou de acordo con iso, pero na miña obra tamén me dou conta de que eu cando escribo de cousas que sei, pois escribo mellor, escribo con máis soltura. Tamén, bueno, nos últimos anos sí que teño reflexionado máis, non, sobre a relación entre a literatura e a música. A min, por exemplo, interésame da música. Este é un tema complicado, pero a música en xeral non é representación. O que dicías que a literatura o é, a música non o é. E logo todo o mundo me pode nomear pois obras como o Danubio Azul ou o Moldava, que un pouco intentan reproducir como pasa o río, vale, pero esas son o 1% das obras musicais, sabes? Entón a música en xeral non é representación. Pero o que pasa? Pois que sí que pode crear sentimentos, pode incitar sentimentos, pode crear esa sensación de temporalidade, de subxetividade. E como fai iso? Pois obviamente por outros medios, que non son a trama, nin son a representación. Entón interésame tamén iso, non? Interésame, por exemplo, o que intentei facer nalgún dos últimos libros, pois un pouco deixar caer motivos que logo reaparecen, que non son super obvios. Bueno, non sei se a mellor a xente se topou ou non. E para mí iso é moi musical tamén, o sea, ti podes ter un motivo, un acorde
que igual como ointe ni sequera te decatas del, non está aí para que te decates dun xeito obvio, pero dalle esta estructura á obra e dalle esta continuidade. É dicir, que podemos dicir que, así como na poesía, a música está presente a través do ritmo, na narrativa igual é a través da estructura, entón. Sí, eu pensaría que, eu diría que sí, non? Ou pode estalo tamén a través de... A ver, a min outra cousa que me interesa moito da literatura tamén, ti dis que representación, sí, pero é de diferentes xeitos, non? Porque ti podes... No, a ver se me ocurre algún exemplo. Por exemplo, ti podes ter unha personaxe que diga que teña un discurso, non sei, pois de certa orientación política, pero ao mellor todo o conxunto está suxerindo pois outra cousa, está desacreditando ou está indo por outra banda. E a min interésame iso, non? Interésame tamén como a literatura crea sensacións ou comunica, se cadra non tanto a través das palabras literais, senón a través pois de símbolos ou de tropos, non? Ou de outro tipo de recursos. Vexo que che gusta reflexionar sobre a literatura, bueno, depois falaremos da túa faceta tamén como crítica, ¿no? Pero dá má sensación de que non te enfrontas a páxina en branco, por así decirlo, improvisando, senón que xa levas máis ou menos un corpus teórico cando empezas a escribir unha obra. Bueno, iso é difícil de dicir, penso. Eu a verdade é que, sobre todo, as últimas novelas eu escribín moito así sen brúxula. Se cadra foi de xeito deliberado, non? Porque tamén me interesaba un pouco, aínda que sou un pouco tópico, pois sacar cousas, sobre todo esta última serie, como ten elementos autobiográficos, pois ao mellor interesábame sacar lembranzas ou sacar episodios, case pode soar como un pouco a terapia. Pero despois si traballar moito sobre eles. O sea, as últimas novelas traballei moitísimo sobre cada pasaxe, porque o mellor escribo unha pasaxe relativamente rápido e que me interesa, pois o mellor que estean certos símbolos ou certos tropos ou certas situacións, personaxes que me interesan, pero logo, claro, digo, bueno, pois isto teño que fialo, por exemplo, igual teño que ralentizar a escena, porque igual vai moi rápido, ou ao contrario, igual teño que cortar moito para concentralo. Teño obviamente pois que mirar que isto estea enlazado co que vai antes, co que vai despois, con toda a novela, no caso da serie, con toda a serie, non? Entón, non sei, eu diría que as últimas novelas sí que levaron un traballo mesmo de improvisación, o sea, improvisación primeiro, pero despois pulir, eu diría que é bastante importante, pero a ver, eu penso que sí que en xeral eu reflexiono moito sobre a literatura, non? Eu penso que cada libro que leo, pois, a ver, non vou dicir que cada libro que leo me cambia a visión da literatura, pero eu penso que bastantes sí que o fan, que non para ben, non sempre para ben, non sempre para mal, non sempre dun xeito revolucionario, pero, o sea, por exemplo, tamén me interesa, eu últimamente estive intentando ler bastante, pois, de moitas literaturas diferentes do mundo, claro, moitas deles en traducción, non? Pero estive intentando ler literaturas africanas, asiáticas. Estou agora intentando ver se podo ler de Asia Central. É moi difícil. Kirguistán, Uzbekistán, iso é moi difícil, porque mesmo en inglés non hai moito. E tamén me interesa, pois, cando fago pois un pouco aprender, non, o contexto do autor. Por exemplo, eu diría, a literatura asiática, aínda tendo lido cousas, por exemplo, de literatura xaponesa últimamente que me fascinaron, como Taezaki ou Kensaburo Oe. Claro, a min causame un certo... Eu mesmo a Premio Nobel de Literatura coreana. Pero eu sempre vou un pouco así, como se non soubese por onde vou, porque eu son consciente, eu imagino que esas literaturas teñen certas tradicións literarias e textuais que non son as nosas, claro, que a novela se cadra para eles foi unha cousa que lles chegou de fora, e que seguramente nestes libros haxa pegadas destas outras tradicións literarias, pero non as coñezo suficiente como para ter unha opinión feita, non, de que é o que está a pasar. Pero sí que me interesa, pois, esa relación do escritor ou a escritora co seu contexto, coa súa tradición, coa tradición canónica, digamos, occidental nese caso, ou no noso caso, pois, pode ser maioritaria, española, inglesa.
Iso interésame moito e penso que constantemente o día que estou reflexionando, o sea, non é que, sabes, cada libro que escribo que lea, pois fa unha tese de doutoramento, pero sí que son cosas que me interesan. Supoño que xa hai unha orientación na escolla de lecturas, non? Un poquinho para iso, decir, non lees o primeiro que che chega, senón que intentas crear como un mapa, no, de literario con esas lecturas. Sí, a verdade é que os últimos, bueno, iba a dicir 2 ou 3 anos, xa hai algo máis. Tampouco non é que teña un plan así que non se pode alterar, pero sí que intento ler pois escritores de países ou de literaturas que nunca lín, e sempre estou un pouco buscando, non, pois como xa che dixen, pois agora igual os países de Asia Central pois son un pouco o seguinte a seguinte parada, pero si por exemplo de África lín literaturas francófonas, anglófonas, lusófonas, Guinea Ecuatorial, que en español, que me pareceu super interesante. Claro, logo cousas traducidas, por exemplo, do árabe, non sei árabe. E sei que un pouco, digamos, que últimamente igual intentei meterme un pouco máis por esa diversidade. O que tamén teño que confesar é que eu moitas veces me fío moito tamén dos mecanismos canonizadores que por outra parte critico, porque, claro, digo que, por exemplo, unhas literaturas como as africanas son super descoñecidas, non? Claro. Non sei, polo que che dicía antes, non, pareceme interesante pois tamén non só ler o libro ou a novela e dicir, pois que guai a historia, ou senón tamén entendelo no seu contexto, e para iso, bueno, había unha serie de African Literatures que publicaban nos 60 e nos 70 en Londres. Agora tamén hai algunha editora británica que un pouco... E claro, eu sei que me están filtrando eles pois, o que queiran, non? Pero pareceme tampouco tes alternativa, non te vas ir claro, non te vas ir ao Congo a estar ali un ano vivindo. Porque por outra banda tamén, non sei, eu imagino que neses países tamén haberá unha escena literaria, pero non nos chegará. Bueno, claro. De feito, tiven unha certa experiencia con Mozambique, que me invitaron a colaborar nunha revista escribindo sobre música, pero claro, é que é super precario, non? Xa. Que les custa moito sacar adiante esa revista, non? E calquera outra iniciativa. Eu, bueno, levo toda a vida entrevistando escritores, a mí sempre me chamou a atención que moi poucos fan como a ti, é dicir, que len como escritores. É dicir, un escritor, por suposto, ten todo o dereito a ler para entreterse, ler o lo que queira, non? Pero ao final é a materia prima a outras lecturas e outras literaturas, non? E chamame a atención que haxa poucos escritores que sexan conscientes diso, de que teñen que ler como igual que un médico ten que facer cursos para actualizarse, un escritor ten que ler aquilo que se está producindo no seu tempo para un pouco comunicarse e dialogar, porque ao final a literatura ten algún sentido esa de diálogo co propio tempo no que se escribe, non? Sí, eu diría que estou de acordo contigo, así en xeral. Se cadra non tanto porque mo dixesen os escritores e escritoras, senón polos resultados na súa obra, digamos. A ver, eu a verdade é que sí que hai... Eu teño o vezo de... Se teño moitas horas de avión ou de viaxe, pois ir lendo desta literatura máis comercial, que aí sí que non leo como escritora, aí simplemente pois a historia ou a intriga e dame un pouco igual o resto. Eu penso que... Eu non sei se me quedou un certo complexo de inferioridade, porque eu estudiei clásicas, como dixeches, e claro, aí pois é toda a literatura grega e latina, non é contemporánea. Bueno, sí que é, pero de outro xeito. Pero sei que estudamos teoría da literatura, non? Había un curso obligatorio, eu fixen algunha outra optativa, pero eu penso que despois ao tirar pola musicoloxía, eu penso que me quedou un pouco a espiña de dicir, pois, esta é unha das miñas profesións, pero non estou facendo na miña profesión pola que me pagan. Se cadra aí, pois, entrou tamén o tema de que na literatura galega eu creo que o 90% dos escritores son filólogos, non? Normalmente filólogos galegos, non? E profesores, ou na secundaria ou na universidade. Entón, non sei, se cadra eu teño un pouco esa espiña de dicir, pois seguro que todos os outros, como é o seu traballo, están aí super metidos, entón teño que actualizarme tamén. Non sei, igual foi un pouco por iso tamén. Antes falabas un poquinho do teu método de escritura, ¿no? Sobre todo de esa
esa especie como de necesidade de sacar cousas que estaban mellor ocultas a través da propia escrita. O que non sei se hai unhas rutinas específicas, por exemplo, para esta serie, que non seguiches con libros de outro estilo, como por exemplo para toda a vida. Sí, a verdade é que a ver, as miñas rutinas están tamén moi marcadas polo meu traballo, e nos últimos anos o meu traballo foi como moi intenso porque tive un cargo directivo, agora xa non, por sorte. Pero é a verdade que noto que hai épocas non da miña vida que igual estou máis predisposta a xerar material novo, o sea, a escribir deste xeito un pouco caótico que che dixen, quero sacar cousas, xenerar cousas, e outras que estou máis pola labor de puir, e mesmo nese proceso de puir pois hai diferentes tramos, digamos, non? Pode haber unha fase na que realmente te enfrontas a ese material bruto que puxelle sobre a páxina, entón eso sí que pois ten unha certa intensidade, pero tamén, por exemplo, é que non sei cantas voltas lle dou a cada unha destas novelas, pero xa nas últimas voltas vou mellor mudando palabras, o sea, unha palabra de cada páxina, pero aínda así sinto que teño que mudalas, e sinto que o mellor teño que dar 4 ou 5 voltas destas para que quede todo pois dun xeito que máis ou menos eu considere satisfactorio. Eu penso que todas estas fases son intensas, teñen todas a súa intensidade, pero de xeitos diferentes, non? Entón eu penso que, aínda que non o teño moi racionalizado, eu penso que hai épocas que o mellor estou máis por facer unha cousa que outra, entón un pouco intento adaptarme a iso, non? E por exemplo, co tema desta serie, o que un pouco o que fun facendo, isto non foi tanto unha decisión así consciente ao comezo, pero eu cando rematei a primeira novela, e digamos que tiña completa pois a 80%, que dicir, aínda lle faltaban moitas destas voltas máis de detalle, e dixen, bueno, vou empezar a escribir a segunda, porque igual, dependendo do que saia na segunda, teño que modificar cousas da primeira. Claro. E non tanto por trama, non tanto por dicir, bueno, pois aquí hai un problema de continuidade, senón tamén por tema de voz, de subxetividade. Entón dixen, bueno, pois vou empezar coa segunda. A verdade é que tamén foi, tampouco había un plan así predeterminado, pero escribín toda a segunda, levei na este 80%, e dixen, bueno, agora volvo a primeira e poño ao 100%. Entón un pouco rematar ou case a novela seguinte antes de finalizar a anterior, non sei, un pouco, pero xa che digo que tampouco foi así premeditado, non? Eu igual pensaba moverme así con máis facilidade entre unha e outra, pero non sei, sí que me parecía importante que houvese continuidade, non? E mesmo, non sei, penso que igual algúns dos últimos repasos a primeira xa tiña a terceira xa bastante encamiñada, non? Porque sí, porque me interesaba esta continuidade. Claro, porque hai unha voz moi marcada. Entón, claro, esa coherencia supoño que é complicada de manter un traballo que vai pasando os anos, ti como dis, cada libro que lees vaiche cambiando certa perspectiva, e ao final podes ter medo a que che acabe influindo no propio estilo da novela. Claro, sí. Sí, eso é unha... Sobre todo é un tema que pensei moito en el. Agora estou escribindo a cuarta da serie. É xa bastante... xa igual ao 60 ou 70%. E sí que me planteei iso, non? Porque xa houve partes da primeira que se escribín, pois mira, foi coa COVID, así que hai 6 anos que empezou a COVID, pois 6 anos case. Pero claro, por outra parte, empecé a pensar no tema de que tamén unha persoa que se vai facendo maior, non? Porque no primeiro libro empeza de nena, e no último ten 40 anos, e tampouco, que para min unha cousa que tamén vemos bastante en algúns libros da literatura galega, que pensan en razón igual e falan igual unha rapaza de 13 anos que unha bella de 60 ou de 70, sabes? E a min tamén unha cousa que me parecía importante reflectir, non? Pero claro, para iso eu se cadra si sentín un pouco que tiña que ter un pouco as 4 novelas sempre na cabeza, non? Sí, eu creo que
eu como editor, primeiro teño que dicir como editor públicamente que das moi poquinho traballo. Iso que contaches agora de que es así maniática coas palabras, falo todo tú na tua casiña. Cando me mandas a min, xa despois prácticamente non hai que tocar nada, é algo que pros que non saiban disto, é pouco habitual. Os escritores aí, eu tamén como escritor tamén peco diso, que no último momento estamos aí desexando cambiar as cousas. Eva non, Eva mandaxe as cousas, mandaxe tal cal, non che fai borranchos na maqueta. Pero sí que é certo que se nota que hai unha continuidade, decir, iso que distide que intentas buscar máis ou menos que as novelas esteas escribindo en paralelo sí que se nota, non? Decir, eu creo que é unha obra que cando estea rematada poderá ser perfectamente dunha única tacada, non? E iso para mí é complicado, porque, insisto, os anos van cambiándonos moito, a maneira de pensar, a maneira de producir, e o que distí, as lecturas ao final van influíndonos. Sí, claro, eu a verdade que, por outra parte, ia dicilo antes, tiven a sorte, non, de que a Central Folk que me encargou 2 libros, que son este, non? O Infinito no pé, Laudatio Funebres, son os 2 encargos, que non partiron de min, partiron da Central Folk. E claro, nos 2 casos deronme pois un certo respiro, non? Tamén o que publiquei con Morgante, Paganse Pragmáticos, ese sí que saiu de min, e tamén foi pois como un respiro, non? De poucos non sabía dicir, pero igual 3-4 meses, que igual tiña pois a serie un pouco máis de lado, non digo que non fixera nada, pero a tiña máis de lado. Iso, eu penso que iso tamén foi importante, non? Porque eu, sobre todo, non sei, houve así algún momento o ano pasado que empecé un pouco a sentir o peso desta voz, non? E desta atmosfera, non? Que penso que tamén para mí era importante unha certa atmosfera, non? Eu sobre todo que eu tendo a escribir libros bastante curtos e que os escribo bastante rápido, entón meterme nun universo tanto tempo eu penso que nunca o experimentara. Xa. Se che parece, Eva, imos camiñar cara ao pasado, a esa infancia ou esa primeira adolescencia onde xa destacas como escritora. Non sei como recordas eses inicios, non? Non sei se eras tan boa lectora como es agora ou se ese impulso por escribir viña do outro lado. Si, eu desde logo que sempre lín moito, non? Eu sempre lín moito e penso que de aí veu de xeito bastante natural e orgánico o poñerme a escribir, non? Ao comezo, obviamente, sen ningunha pretensión, non? Eu lembro que seguramente un dos factores máis determinantes foi ter un libro de poesía na casa que era pois dun concurso, era en español, ou sea, non era en galego, pero era de poesía de nenos, escrita por nenos. Entón dixen, pois mira estes nenos que escriben poesía, pois, o sea, pódese facer. E foi un pouco por aí, non? O mellor de ver estes exemplos, non? E de pensar, pois mira, estas cousas que aparecen impresas, que seguramente as escribirá, eu pensaba, pois quen escribirá estas cousas? Pois mira, poden ser nenos como a min. Eu penso que ese foi así un dos primeiros impulsos. Si, bueno, que dicías antes, non, de eu pois tamén de preocuparme non pola técnica ou mesmo por cuestións máis teóricas, non, ou filosóficas incluso. Eu lembro tamén que cando empezáramos a estudar este tipo de temas un pouco máis en serio, pois nas materias de literatura española, galega, a min, claro, gustaba moito, non? E tamén, bueno, latín e grego, que eu fixen as dúas. Gustaba moito que a case ninguén lle gustaba. Na clase eu era a única que se sentía interesada por este tipo de temas, pois claro, de ver como pois tal persoa construe un poema, construe unha narración, de ver como tal persoa responde, non, pois a súa tradición. Obviamente, pois en galego, literatura galega, pois había moitísimo campo, non, para explorar este tipo de cousas, sí. E como recordas ese primeiro premio? Víchelo en algún sitio, non sei, porque tiñas 15 ou 16 anos cando gañaste. Sí, é verdade que eu era consciente dese premio. Penso que eu daquela, sobre todo na biblioteca en Ribadeo, poñían as bases de premios. Penso que foi por aí que vin, pero o conto é que o premio que gañei eu era a terceira vez que me presentaba. Quer dizer, eu xa era consciente dese premio. E a verdade é que xa era o terceiro intento. As outras dúas de antes penso que eran en castelán, porque había versión en castelán e en galego. E claro, xe doume conta de que as outras dúas, bueno, non ia a ninguna parte, non? Pero claro, eu lembro que, a ver, para min foi moi interesante, porque eu a verdade que en Ribadeo, pois,
En Ribadeo vivía Daniel Cortezón, pero, a ver, Daniel Cortezón, pois obviamente era un señor pois bastante maior, tamén así bastante recluído, que non era que estivese pois facendo unha tertulia todas as semanas, era así un señor como, a min parecíame como moi serio, non? Bueno, a súa literatura é moi seria tamén, non? Entón, con isto quero dicir que en Ribadeo pois tampouco había unha escena literaria, por así dicir, ou non había, ou polo menos eu non tiña esa constancia, non? Entón, pois, eu gañei ese premio, invitáronme a Santiago, non? A recollelo, a Aragonei, e claro, viñera xente que para min eran como celebrities, non? Porque lembro que estaba Marilar Aleixandre, Pepe Carballude, Uxío Nogueira, Xavier do Campo, claro, era xente que eu le, o sea, que eu coñecía por telos lido, claro. E que me parecían esos as celebrities da literatura galega da altura, non? Bueno, e de agora, non? Entón, para min, a ver, aínda despois eu non tendome realmente integrado moito nesa escena da literatura galega por diversas razóns, entre las vivir fora, non? Pero eu sí que o lembro un pouco como, non sei, se cadra descubrir, non, esa parte máis social, industrial, incluso da literatura que non era só, pois, estar aí a escribir ti na túa casa. Ti acabas de comentar que estiveches fora, é un caso extraño, non? Hai moi poucos escritores en lingua galega que vivades, sobre todo, tanto tempo fora, non? E dunha maneira xa casi, podes volver cando queiras, pero xa estás moi establecida en Escocia, non? Eu non sei se desde dentro sí que se percibe que quizáis a Moreda, se vivise aquí, sería máis influente no campo literario, non? Porque ao final, claro, eu coñézote en persoa hoxe, é dicir, a pesar de que colaboras en Bisbar desde aí anos, son o teu editor, etc. Porque é complicado, aparte, cando ves a Galicia, ves a Ribadeo, sí, que queda un pouco a desmán, non? A desmán para nós, aquí nesta zona. Entón, ás veces sí que penso iso, non? Eso de, ese ti vivises aquí, non sei se tío notas iso, non? Sí, eu sei que o teño pensado, non? E sobre todo nos últimos anos. Bueno, dicías que non hai moitos escritores que vivan fora. Sí que hai algún, non? Xavier Queipo, aínda que sí, bueno, ahora volveu retornado, pero ainda así Queipo creo que estivo máis presente aquí, non? É dicir, que el viña máis a miúdo. Sí, pode ser, non? De tamén, bueno, hai algún caso máis, Xelis de Toro tamén sí, estivo, sí, por suposto, bueno, que hai algún máis, pero que sigue estando fora, pero que sí, como distí, se cadra non sexa habitual. Claro, por exemplo, pensando en Xavier Queipo, que tampouco é que non coñezo as súas circunstancias, pero a ver, sí que, por exemplo, pois volver desde Glasgow é complicado, porque hai tes que facer 2 transbordos, claro. Como distiubo a Ribadeo, despois tamén moverse en transporte público cara aquí tamén tamén chegalle ben, non? Entón, si para min non é fácil, non? Pero, a ver, eu a verdade é que non sei, eu tamén me dei conta, non, os últimos anos sobre todo, e con isto non quero ir de arrogante nin de nada, pero que, sabes, que igual hai unha mesa redonda ou hai un evento ou hai calquera cousa pois sobre literatura da emigración e a ninguén se lle ocurre chamarme. E a ver, non sei cantos libros de emigración hai nesta mesa e outros que non están. E a ver, eu tampouco quero ir, é que tedes que convidarme porque son pero sí que noto ás veces que... No, pero hai cousas que tiñen que caer de caixón, é dicir, o país tampouco é tan grande nin hai tantas voces. O que pasa é que eu creo que esa ausencia, como que, sí, claro, en Galicia eu creo que hai un problema nesta industria, que é iso, que non temos a man, a veces ignorámoslo, non? Temos que abrirnos un pouquiño, carai. Que hoxe non temos que comunicarnos con tanta. Sí, pero bueno, eu penso que pasa en todas partes, non? Porque eu tamén vexo no meu campo, non, da musicoloxía, que, bueno, sí que Reino Unido, non? Pero ao final ves que igual sempre chaman a mesma xente para as mesmas cousas, non? E un pouco se ignora o xente que igual é nova, que acaba de chegar, ou xente que igual non está tanto... Quer dicir, seguramente é un problema máis ou menos universal, non? Pois hai que recalcar iso, sí, que eu insisto que ti, Eva, dentro da literatura galega do mellorciño que temos, e hai que cuidar a xente que segue escribindo en galego, porque eu sei que houve unha época que ata pensaches en cambiar de lingua literaria. Sí, bueno, é verdade que tivo unha época así de bastante crise a todos os niveis, bueno, non a todos os niveis, pero a ver, é que eu escribín A Veiga é como un tempo distinto, que leu este premio, que, digamos, tivo bastante repercusión para o que é a literatura galega, non? Porque eu lembro que, bueno, que me chamaran de mogollón de sitios para entrevistas, que me encargaran cousas,
a ver, que como todo, non, na literatura galega, que ao final é un hype que dura uns meses e xa está, non? Eu penso que un pouco, non sei por, a ver, ningún editor, ningún axente, ninguén me dixo nada, pero eu pensaba que eu un pouco que tiña que seguir por esa liña, porque pensaba, bueno, se isto tivo pois unha certa repercusión, será que isto o que o mercado demanda ou máis que iso, pois o que eu lle podo dar ao mercado, porque tamén para min é importante pois mesmo se quero pois ter un certo éxito, pois facelo de xeito que eu estea escribindo algo que a mí me gusta escribir, non completamente pois digamos prostituindo a miña literatura, non, por así dicilo. Entón eu pensaba que se cadra esa era a vía, non? Entón empecé a escribir unha cousa que iba un pouco por aí, pero non sigo adiante. Eu pensaba, claro, desde a perspectiva actual, claro, eu penso que eu xa madurara, xa deixara iso atrás, que é completamente normal, porque desde aquela volvín deixar cousas atrás, quero dicir, agora digamos que o acepto con moita máis naturalidade, pero eu penso que daquela, pois entre que pois empezar a escribir algo e non sair adiante, igual non tiña así outras ideas. E logo unha cousa que me comezou a pasar, que isto non sei, igual é unha cousa super marciana, pero que eu lía literatura galega, ou moita literatura galega que triunfaba, que tiña nome, e polo problema este que comentamos, sintaxe plana e historias un pouco predecibles, é que eu me daba conta, digo, estou copiando este estilo que é unha atrapallada, que non vale para nada. Eu sei que está mal, pero estou non copiando inconscientemente. Entón, penso que me entrou aí unha especie de paranoia, non? De dicir, é que non sei, eso eu teño comprobado que para min, a ver, isto non é científico ni nada, pero para mí é como McDonald's, non? O sea, o McDonald's todos sabemos que é unha atrapallada, pero é adictivo. Claro. Porque ten sustancias que son adictivas. Entón eu penso que a mala literatura é adictiva. Entón, díseles, quero dicir, eu podo ler a Faulkner e non empezo a escribir como a él, pero igual se leo unha atrapallada de libro, empezo a escribir e dame moita rabia. Pero eu penso que algo hai, non? Algo hai, algún día farás un estudo científico. Eu creo que sobre todo os automatismos, claro, as frases feitas e que claro, están aí, sí, entón, claro, están moi accesibles, claro. Claro, é como McDonald's, que son cousas polo que sei fáciles de digerir claro, para o son noso corpo. Sabores moi primarios, non? O azúcar, a graxa, todo iso. Claro. A mil, non. Si, eu penso que vai un pouco para aí, a facilidade ou non esforzarse, non? As frases feitas como listic, que pensas que xa queres expresar unha cosa, pois xa aquí unha frase feita que me ven perfecta, claro. Aínda que non sexa así. Eu penso que un pouco por todo iso, pois como que me agobiara moito, así, non sabía que facer. Tamén coincidiu, claro, que foi tamén o momento que eu conseguir o traballo en Glasgow, entón, claro, pois estaba un pouco a adaptarme ao novo sitio, a centrarme moito máis na parte profesional, non, porque aínda non era fixa, tiña que conseguir, non, que me fixeran fixa. Entón, por iso, eu tamén, nun momento dado, como dicías ti, dixen, pois a ver, se me poño a escribir en inglés, que pasa, non? Porque me semellaba interesante tamén como exercicio, mesmo como exercicio literario, non? Porque penso que todos coñecemos autores, sobre todo, non, que escribiron en linguas non nativas, Joseph Conrad, Beckett, bueno, hai un pouco os típicos, non? Mesmo tamén en galego, pois hai xente, non, que se puxo a escribir en galego sen ter o galego de lingua de primeira lingua, de lingua nativa, como se lle queira chamar. E a verdade é que a min foi unha cousa que me cambiou totalmente, non, o xeito de escribir, e agora estou contenta de telo feito, non? Porque non sei, ao mellor daquela eu pensaba, pois vou seguir escribindo en inglés para sempre, e ao final non foi así, pero claro, estou satisfeita de que fose unha etapa da miña vida que eu penso que trouxo cousas boas, non? Que claro, é sobre todo que ti cando escribes, bueno, polo menos nunha lingua estranxeira, claro, estás super pendente da expresión, porque non sabes se o estás a dicir mal. A ver, eu obviamente tiña a experiencia de escribir traballos académicos, o sea, xa nese sentido, pois xa controlaba bastante, pero sempre hai cousas, o sea, sempre hai preposicións, pronomes,
cousas que o mellor che din, bueno, é que isto non é un erro, pero son un pouco así extraños, claro. son un pouco non natural, digamos. Entón, claro, tiña que estar como super atenta. A ver, hoxe é unha cousa que co ChatGPT, pois xa eses problemas desaparecerían, pero eu lembro mesmo que ás veces metía no Google pois frases, expresións para dicir, bueno, isto usouno alguén con estas mesmas palabras, mesmo a ese nivel, non? O sea, a nivel un pouco obsesivo, recoñezo, pero claro, eu penso que a vantaxe ao despois volver ao galego a ver, é que eu teño comparado dicir, bueno, pois imagínate que che dan unhas gafas maravillosas e ti ves perfectamente esta mesa, estes libros, esta xente, pero imagínate que con estas gafas como que o ves todo, pois ves cada matiz de cada cor. Para mí foi un pouco así, ou mesmo se pensas, por dar un exemplo musical, na alta fidelidade, non? Se escoitas cuns auriculares así un pouco trapalleiros, tal, ou se escoitas por realmente con alta fidelidade nunha sala xa especialmente acondicionada, claro, vese moita máis profundidade e moito máis matiz a calquera cousa, e para mí foi un pouco así, non, de descubrir todos estes matices, non, e de dicir, bueno, pois onde eu antes tiraba de frases feitas, non sabía como amañalo, o sea, eu sabía isto está mal, isto non me satisfai, está mal, pero non sei moi ben que facer. Pois entón, logo pois xa sentía que tiña máis ferramentas, non, para amañar iso. Pero ao mesmo tempo, ti agora, supoño que a túa lingua vehicular é o inglés habitualmente, non? Sí. A túa convivencia con xente galega, supoño que se remite únicamente a xente que tes aínda en Galicia, non? Entón, non sei se iso que dicías antes de que estabas un pouco contaminada pola literatura galega que lías, igual agora incluso se pode acrecentar, porque seguramente ti, eu sei que lees literatura galega actual, quizáis é a única maneira de acceso á lingua galega actual, non? Sí, bueno, sobre todo falo en galego coa miña familia. O que pasa que tamén me semella interesante que hoxe en día eu penso que boa parte da nosa comunicación está pasando a escrita a través de WhatsApp e a través de redes sociais. Entón iso tamén me semella interesante porque isto penso que está por estudiar, pero tamén penso que se desenvolve un estilo de escribir en galego pois en Twitter, bueno, en Blue Sky ou en Instagram. Eu tamén, claro, estou influída por iso, non? Porque hai xente que sí que me parece que escribe nesas redes sociais dun xeito moi auténtico e moi oral, pero claro, tampouco teño a referencia, non? Claro. Normal, e aparte que cada sitio a oralidade é moi concreta, quer decir, casi é familia por familia. Sí, exactamente, sí. Ata que coñeces como fala unha persoa é moi complicado, non hai unha generalidade. Por seguir un poquinho co do inglés, ata onde chegou ese intento? Bueno, eu penso que escribín 3 anos ou así, non? 2 ou 3 anos, que escribía sobre todo en inglés. Publiquei algunha cousa así en revistas, así unha obra completa non a publiquei. Sí, chego ata aí. Pero non tes nada aí pendente de que ao mellor algunha novela que digas, pois esta novela sí que me apetece escribila na miña lingua de acollida, que ao final xa levas bastantes anos aí, ao final xa tamén tes un vínculo emocional con Escocia, non? A verdade é que agora non, porque agora eu penso que estou como máis centrada na serie, non, na tetraloxía, pero non sei, imagino que pode ser. Falábamos antes de que había outras facetas aparte da escrita. Ti falaches antes de que estás moi interesada na teoría, e a maneira, claro, de conectar unha cousa coa outra, a lectura coa teoría, é a crítica literaria. Ti exércela, bueno, agora estás un pouco en excedencia, xa hai tempo que non publicas nada de crítica, pero sei que che interesa. Non sei se justamente ese distanciamento do que vimos falando che axuda no caso da crítica. E eu digo xo por propia experiencia, ao final, eu que estou, a mes, metido en mil cousas, ao final, a miña parcela crítica é a que parece que máis perturba, é a que bota chispas, non? Por razóns evidentes. Pregunto a ti porque ti, nas túas críticas, non és precisamente condescendente, é dicir, ti o que tens que dicir dilo, non acabas facendo resumos de libros. Pero sí que estás como máis, en sentido máis protexida, porque non tens que enfrontarte no día a día ao sistema cultural. Non sei se ti o percibes así. Sí, eu penso que sí, non, xa mo teñen dito, eu penso que en xeral sí, porque eu tamén sei que
as posibilidades de cruzarme con alguén na rúa. A min contoume unha crítica bastante coñecida, esta é unha anécdota xa de hai moitos anos, que unha vez fixolle unha mala crítica a un libro de poesía e o poeta viuno pola rúa e cuspiulle. Carai. Entón eu penso que as posibilidades de que me pasen iso son limitadas, a non ser que se metan nun avión a Glasgow para cuspirme, que todo pode ser. Pero claro, eu penso que sí que é así. O certo é que, a ver, eu penso, ou eu sempre quixen, pois sí que, como diste, dicir as cousas, pero tamén ser educada, non? E tamén unha cousa, pois, que penso moito, non? E se escribo algo negativo, pois doulle moitas voltas, non? Por exemplo, a min gustame usar a ironía ou o sarcasmo, e ás veces, igual nunha crítica no primeiro borrador, fixen así un comentario sarcástico, pois dixen, é que mellor non, porque, non sei, pareceme como se di en inglés, é como frotar sal na ferida, non fregar sal na ferida, non sei, que tamén entendo que se outro crítico quere facer, non me parece mal, pero, bueno, si pues, obviamente ataques persoais non, ou insultos obviamente non, pero eu, digamos que sempre procurei pois non cruzar eses límites que son os meus, o sea, non teñen por que ser os doutros, pero sí que, o sea, sen que me chegase a pasar que me cuspisen na cara, pois sí que algunha actitude así extraña notei, como xente bloqueándome nas redes sociais, non sei, ou xente ao mellor dicíndolle a xente coñecida cousas de min que a verdade é que non me parece que procedan, non? O sea que eu penso que ao final que sí que levei, ainda obviamente estando máis protexida, sí que algún bastonazo levei. Co cal pensaches, se chego a estar aquí a saber o que me pasa. Claro. Sí. Pero espero que non inflúa iso no teu silencio, ten que ver con todo iso que falabas das ocupacións, e de que, bueno, que ao final o día ten 24 horas e non se pode facer de todo, pero non é que esteas amedrentada por esas reaccións, non? Non, estou... Non, eu penso tamén que tamén nese sentido influíume pois estar inmersa na cultura británica. O sea, na cultura británica teñen este concepto do shit sandwich, que non sei que coñeces, o sea, un sándwich de merda. O shit, entendín shit. Non, o sea, ti, por exemplo, eu como profesora, se teño que darlle unha crítica, pois un alumno de doutoramento ou un compañeiro que me manda un artigo tal, pois se hai cousas que están mal e non che gustan, pois ti empezas polo pan, e bueno, pois isto está ben escrito, promete moito tal, logo malo, pero logo acabas con algo bo tamén. Claro. Eu penso que moitas das miñas críticas teñen esa estructura, o sea, non o comprobei, pero eu diría que sí, non, porque eu que sei, mesmo en libros que me pareceron bastante pouco salvables, non sei, eu penso que sempre tamén intento pois o mellor comentar o que me parece que teñen de positivo, non? Porque, non sei, tamén me parece xusto un pouco, pois, non sei, sinalar o que está ben, non? Hai críticos, sobre todo aqueles que traballan en medios máis estables, que reciben, eu, por exemplo, cando traballaba de crítico no Faro, recibía unha lista, é dicir, tens que facer as críticas destes libros, non? En Biosbardia, que onde bueno, pues, publicamos nosas críticas túas, aí cada un é libre, non? Non sei cales son os criterios de escolla, tendo en conta que para ti tamén supoño que é máis difícil acceder a todo o mercado editorial, non? Claro, ese é un problema. E si que moitas veces tirei do Galicia Lé, que tengas, ou de Mercare os libros electrónicos. Sí. O que pasa que, claro, eu tamén era consciente de que eso te sesga, porque moitas editoras, sobre todo pequenas, non teñen libro electrónico, entón eu procuraba ou ben pedilos, ou ben, o sea, facer un pedido grande para forrar os gastos de envío, ou cando estaba que, por certo, son carísimos, é dicir, son un dos grandes problemas que existen, mandar libros a Europa é carísimo. Sí, ou bueno, procuraba mercalos aquí, pero claro, sí que iso sí que me condicionaba. A ver, eu a verdade que un pouco sempre intentei, aínda que como dixeches ti, tampouco teño medo a dicir se algo non me gusta, procurei sempre escoller libros cos que, digamos, para os que, digamos, estaba predisposta de xeito positivo, porque hai libros na literatura galega que eu xa sei
que non me van gustar, que están feitos desde unha visión de literatura oposta á miña, eu nunca, non sei, eu dixen que non me parece xusto xa ir buscando pelea, que non sei, que igualmente non todo o mundo ten que pensar así. Tamén podes ir, bueno, se pensas así, pois o mellor os peores vezos ou as peores cousas ninguén as vai sinalar, pero bueno, non sei, non me parece xusto. Igual hai autores ou autoras ou libros que eu xa vexo, mira, é que isto xa sei o que é, xa sei que non me vai gustar, xa sei todos os problemas que vai ter, xa case podo escribir a crítica sen lelo. Vale, eso era un pouco un dos meus criterios. Eu tamén escribín, pero isto durou super pouco, para Tempos Novos tamén escribín algunha crítica, e aí sí que xa me dicían eles o que tiña que ler. E tamén outro criterio para min bastante importante pois foi moitas veces escoller libros que igual non levaran moitas críticas ou ningunha, claro. O sea, libros pouco criticados, non, entre comiñas. E iso pareceme importante, espero volver facelo, porque a ver, para min o tema é que obviamente o sistema literario galego é pequeno, pero a ver, non é, eso significa que non é como o sistema español, no que no sistema español non sei cantos libros se publican por semana, pero unha burrada deles. Creo que 100 ou 125. Bueno, pues eso. Están aquí dous libreiros e seguro que teñen datos máis fiables cos nosos. Claro, o sea, hai casi inevitable pois que haxe unha xerarquía, que o que publique David Uclés pois vai estar en todas partes, o que publique Perico Pérez pois non vai estar en todas partes, non. O que pasa que no sistema literario galego pareceme que aínda é o suficientemente pequeno como para saber de todo o que se publica. Quer dizer, tampouco hai tantas editoras, non? Ti podes, non sei, meterte nas webs das editoras, non todas publican, por exemplo, Xerais, Galaxia, Aira publican moito, outras igual publican 5 libros ao ano. Quer dizer, pareceme bastante fácil, incluso para unha soa persoa, polo menos ter unha visión do que se está a publicar. Ou mesmo máis se te especializas en narrativa. Poesía, bueno, a verdade é que poesía non leo moito, pero pareceme abarcable, non? E pareceme abarcable tamén, pois dicir, pois mira, pois este libro publicouse o mellor hai 3 ou 4 meses, non levou ninguna reseña, porque tamén é bastante fácil pois saber as reseñas que se publican nos principais medios. Dicir, bueno, pois este libro non levou ninguna recensión, pois vou facerlle unha. Aínda que sexa unha mala recensión, claro, ou ainda que non sexa positiva, se que era por, non sei, se que era por dicir, bueno, pois alguén leu este libro con atención e ten algo que dicir, non? E tamén me parece importante, non, nun sistema aínda abarcable como o galego, pois un pouco crear ese mapa, non? E dicir, bueno, pois este libro, pois o que sei, poderá estar mellor ou peor, pero pareceme interesante decir, pois, utiliza estas técnicas, bebe destas fontes, hai estas conexións con estas outras cousas que están a pasar. E dábame bastante rabia, e ségueme dando, pois, que haxa libros que non disfrutan desa atención, non? Nun sistema pequeno, bueno, acabas de dicirme ti que no Faro xa che mandaban o que tiñas, que eu entendo que a xente que traballa en xornais, pois está limitada, non, por ese tipo de criterios. Pero eu non sei, eu penso que se podía facer un meirande esforzo en algúns sentidos. Fai falta masa crítica, non? Masa crítica tanto dos emisores de crítica como dos receptores, porque eu creo que hai unha dobre crise, non? É dicir, falase moito agora, non? De que realmente para que serve a crítica, se realmente eu vexo cando, por exemplo, periódicos como El País, non? Que non unha coña, parece unha crítica negativa, hai unha sospeita sobre o propio crítico, en plan, por que fai unha crítica negativa o crítico, non? E depois, sobre todo, sobre o impacto que ten a crítica, non? Iso que se fala sempre, de que mellor hai 30 anos unha crítica negativa ou positiva en Babelia pois catapultaba ou frustraba a carreira dun libro, e hoxe en día realmente iso onde se manexa noutro ámbito, que non é no ámbito da crítica, senón que no da lectura e a compartición nas redes sociais. Non sei se como ti ves isto tamén. Sí, a verdade é que eu, se cadra, cando empecé a escribir en Biosbardia non tiñen opinión feita, pero digamos que do que me fun decatando é que tamén é importante, como dixen antes, que a medida que os libros van aparecendo, que teñan unha lectura detallada e, por así dicir, profesional, non, e non simplemente pois un resumo, claro. Que eu penso que ao final moita da crítica o que fai é resumos, non, con loubanzas así
intercaladas. A ver, este non é un traballo como que pode facer un historiador da literatura, que decir, obviamente, se dentro de 50 anos collemos un libro publicado hoxe e lle facemos un estudo, pois, claro, será moi diferente do que lle podemos facer hoxe, seguramente será moito máis completo, non? Porque hai perspectiva temporal, haberá novos paradigmas que terán saído, por exemplo, ou se facemos hoxe en día un estudo dun libro de Cunqueiro ou de Rosalía ou de quen sexa, claro, van ser moito máis completos porque hai máis distancia, hai máis tempo, pero, claro, perdes esa inmediatez. A min pareceme, eu como musicóloga traballo tamén moito con crítica musical e moitas veces é moi interesante ver cal foi a resposta inmediata a unha obra, pero non para dicir, ai, pois mira, pois a consagración da primavera que abuchearon, mira que ignorantes eran. Non, o sea, non é iso. É dicir, cal foi a resposta nese momento? Eu cando empecé a escribir máis críticas, eu penso que en algún momento dixen, pois, para min o importante de facer isto é deixar constancia dunha resposta que sucede no momento, ou un mes ou 3 meses ou mesmo un ano máis tarde, pero aínda así bastante inmediata, e que para min pois contribúe, como diciste, a ese diálogo, non? O sea, diálogo tanto dos títulos entre sí, o sea, a min gustame establecer conexións entre títulos tamén, non? A veces un pouco intuitivas, non tan científicas como intuitivas, pero pareceme interesante. Ou tamén diálogo, pois, eu que sei, igual dentro de 50 anos haber alguén que como fago eu, non, con Stravinsky, e que lea as nosas críticas, non? E que a partir diso, pois, tamén xenere coñecemento, non? Sí, eu sempre diferencio a crítica xornalística e a crítica académica. Creo que ambas son necesarias, unha non pode estar solapada pola outra. E eu creo que a crítica xornalística, igual que a outra, tamén son como o latexo de que algo está vivo, porque claro, ti falas de que hai poucas editoriais, iso é matizable, que decir, eu creo que cada vez hai máis editoriais, no? E máis libros que se publican, e hai, que sei, Galaxia publica 100 e pico libros cada ano, no? Que para Galicia non está mal, pero claro, iso está ben, é dicir, vese que hai unha produción que está viva. Despois xa o que son os índices de lectura sabemos que non tanto, pero entre medias hai como un valeiro bastante grande, porque realmente poucos son os libros que se reseñan. É dicir, ese exercicio que fas ti, dicir, bueno, vou reseñar libros que non estean comentados, tes moito campo libre, porque algo disto tamén o fago en Biosbardia. Eu noto que existe ese campo libre, porque ao final falanse de poucos libros e que sempre son os mesmos, por razóns moi evidentes, porque búscase, bueno, hai críticos que non me falta nomealos, que buscan ter unha posición eles como piares de dirixir lecturas, pero ao mesmo tempo non dirixen nada, senón que o que collen é máis ou menos o que está no ambiente, e eles tamén comentan iso que está no ambiente, ¿no? Entón eu creo que sí que é necesario, e creo que hai bastante campo libre, por lo tanto, se che apetece volver cando queiras. Sí, é a verdade que xa digo que a min un tema que me pon un pouco triste, non? Porque, a ver, iso que diste realmente, por exemplo, no sistema británico tamén pasa, non? Que tamén ali é moi raro ver unha crítica negativa, e o que se reseña, pois é o que as editoriais están pois publicitando a tope, o sistema español o mesmo. O que pasa que eu non sei se son moi inxenua, pero eu moitas veces penso é que sendo un sistema máis pequeno, igual temos a posibilidade de buscar outro modelo. Claro. É que non sei, porque eu tampouco traballo, o sea, non estou no sector como asalariada, nin como empresaria. O sea, que dicir, a min os meus cartos, o meu soldo non depende disto, nin moito menos. Pero sí que me entristece ás veces non ver que se sigue este modelo, non, de lanzamentos así moi espectaculares, moi efémeros tamén, controlados por dúas ou tres, ou as que sexan grandes editoras, non? Non sei, por exemplo, o que dixeches do país, estaba pensando que saiu esta crítica tan negativa de Euclés, creo que de Jordi Gracia, non? Claro, é que a min faime pensar, digo, bueno, pois igual ti se tes unha columna no Babelia, que non a ten todo o mundo, pois igual por que non usala para facer unha lectura seria dunha obra que che interese, xa non digo unha obra que che pareza maravillosa, pero unha obra, digamos, que me interesa polo que sexa, destacar, non? Pero non, porque eu, claro, eu entendo que no Babelia, pois, hai que reseñar o de Euclés, porque Euclés, porque a comidilla é do que está falando todo o mundo. E a min preocúpame que no sistema galego vais un pouco ao mesmo, penso, hoxe en día, non? Sí, o que pasa no sistema galego
O que non hai é o reverso, é dicir, falas de unha serie de libros, pero como vendís ti, como resumos, ou como loanzas, é dicir, o que non hai é outro, porque, insisto, as consecuencias están aí. Eu coñezo críticos novos que me din que están facendo críticas, vamos a chamar hipócritas, porque non queren enfrontarse as consecuencias de facer iso, claro. É dicir, o mellor non lles van cuspir na rúa, pero hai unha serie de cousas que sí, que hai notase que hai un malestar no ambiente cando te dedicas a iso. E ti mesma estás dicindo que che pasa que a verdad que era ignorante de que che ocorría, tendo en conta iso, a distancia que tes, tampouco... e que tampouco estás escribindo crítica sí. todos os días, non? Bueno, pero ainda así chegouche algo, non? Sí, algo sí. Ti falabas agora das diferenzas que poden existir ou os parecidos entre o mercado británico e o mercado galego. A mí unha cousa que me interesa moito que é a famosa hexemonía, non? Claro, eu vexo esa hexemonía de todo o que ten que ver con anglosaxón desde fora. Eu non sei se desde dentro tamén se nota iso, é dicir que incluso non só, por suposto, na literatura comercial iso é evidentísimo, senón tamén na alta literatura. É dicir que todo ten que pasar por Londres, se pode levar o premio Booker mellor, para acabar consolidado. É dicir, é moi difícil que haxa autores, incluso cercanos, é dicir, un autor, por exemplo, Mircea Cartarescu, mellor é unha das excepcións, porque, por exemplo, en España triunfa bastante sin necesidade de pasar polo inglés. De feito, hai libros que se publicaron en castelán que en inglés, pero non é o habitual. O normal é que teñen que pasar por Londres para despois, nas outras linguas europeas, conseguir entrar no canon. Sí, eu penso que en grande medida é así. Se cadra por, bueno, ia dicir por unha cuestión práctica, porque ia dicir que igual nós para ler a Cartarescu en galego ou español haberá que traducilo desde o inglés, pero eu imagino que tamén haberá traductores de romanés a castelán ou a galego. Sí, de feito a traductora de Cartarescu pasa por ser das mellores traductoras. Sí, que decir, non é o mellor como hai 50 anos que bueno, había o muro de Berlín ou tal. E ademais o tema é que o mercado británico é moi impermeable ás traducións, que dicir, hai como, eu penso que hai como un plus de sospeita, non? Dun autor, dos autores que non escriben en inglés. E de feito, bueno, o libro de A Veiga como un tempo distinto, traduciso en inglés, elevou unha axuda do Pen Clube inglés para poder ser traducido, para pagar o traductor. Eu cando sigo a convocatoria flipei porque había na lista xente que digo, bueno, que teñen que dar unha axuda para traducirme a min, pareceme normal porque son unha pringada, pero que ya teñan que dar, pois non sei se estaba Cartarescu ou alguén do nivel de Cartarescu, digo, jo, é que a ver, é que mesmo esa xente igual se non hai unha subvención non son quen de ser publicados neste mercado, porque sí que hai editoras especializadas en traducción, pero hai doitan ser pequenas, imagino que así precarias ou que dependerán moito deste tipo de axudas. Eu penso que así, que aínda teñen unha visión moi anglo eles mesmos. Insisto, desde fora, porque eu non coñezo, de feito a Escocia ainda fun, pero o que a Inglaterra non fun nunca. Sempre se oe, por exemplo, que no caso, bueno, galego, español, por suposto, por exemplo, a poesía ainda ten presenza nas librerías. Falan de que en Inglaterra e en Escocia non exista poesía nas librerías, por exemplo. Bueno, eso non sei, o sea, eu que tampouco son así moi de poesía, non son moi lectora de poesía. Pero seguro que es de librarías. Sí, é verdade que, non sei, eu penso que sí que hai certos circuitos, non? Por exemplo, en Edimburgo hai unha biblioteca de poesía, hai certas editoras tamén que son como moi prestixiosas, non? No eido da poesía, premios tamén que son moi prestixiosos. Eu, digamos que un pouco todo isto me chegou así un pouco se cadra de rebote, porque na miña universidade hai un departamento de escrita creativa. O sea, ali a escrita creativa tamén se ensina nas universidades e organizan pois eventos, lecturas e tal. Eu vou a algún, e tamén algúns dos profesores son poetas primariamente. Entón, a mí un pouco a sensación de que me dá é de certa vitalidade, pero claro, tampouco estou aí metida, non? Pero no referente a librerías, son as librerías, por exemplo, como esta de Cartabón que temos aquí, ou son máis estilo Casa do Libro? Bueno, a ver, que sí que eu penso que chegaron moito as grandes cadeas como Waterstones, que está en todas partes, Foyles. Eu penso que ese modelo de librería, e de feito comentaron, o sea, unha noticia que se deu hai uns anos, era que en non sei que sitio de Inglaterra abriron unha librería que era como librería de barrio, así independente, non sei que,
pero logo descubriuse que era Waterstones con outro nome, porque eles, claro, querían explotar esta idea de cercanía, de artesanalidade, e non querían ir co nome de Waterstones, porque é o oposto, non? E ali en Waterstones penso que non haberá moita poesía. Haberá os clásicos, non? Porque sempre se compran, ainda que sexa para o ensino, pero non creo que haxa moita poesía nun Waterstones. É dicir, que en Gran Bretaña os grandes teñen o grande e o pequeno, é dicir, teñen todas as caras. Non hai edición independente, bueno, edición independente, sí, bueno, ¿no? A ver, sí que hai editoras, hai librerías así pois que se manteñen, non, que se manteñen como independentes, sí. O que tes comentado que sí que é unha gran diferenza, eu soubeno, sospeitaba, pero soubeno cando fixeches aquel podcast con Javi sobre que non hai premios literarios no mundo anglosaxón. No, eso é bastante diferente. Premios a originais, a obra publicada sí, pero... É bastante diferente, tamén me sorprendeu moito. Sí que hai, por exemplo, o modelo Booker, hai nos de poesía, e logo outro modelo que teñen que me semellou curioso, por exemplo, para a novela, en vez de presentar a novela completa, presentas un capítulo. Entón o premio pode ser algo así como que unha mentoría, que alguén che faga de mentor para desenvolver a novela. Do estilo daquel Biblos que houve aquí, que ti fuches finalista. Sí, estaba pensando en iso. O que pasa que polo que vin, tampouco che garanten a publicación. Garantenche, pois, que che axuden e tal, o cal me parece xusto, porque tampouco sabes se o produto final vai estar á altura ou non. Iso tamén me chamou a atención, non? Eu vexo, non sei, tamén a xente que un pouco quere empezar a publicar, tamén o sei un pouco por este departamento de escrita creativa. Ali o que teñen é axentes, non? Ali non buscas editores, non que buscas a xente, claro. Primeiro. Igual en poesía non, porque é todo moito máis minoritario, pero eu creo que en narrativa sen a xente pois realmente non vas a ningunha parte, non? E a xente pois logo se ocupa de colocar a túa novela aos editores que teñan pois nos seus contactos. E ti que tes ese privilexio de estar un pouco tanto do que ocorre, xa non falo no caso galego, senón no caso hispanofalante, non? E no caso anglosaxón hai moitas diferenzas, insisto, sempre no plano literario, no plano comercial, entre os autores que alá son máis ou menos famosos e os que son famosos aquí. Bueno, a ver, eu penso que, por exemplo, en Escocia sí que hai unha serie de autores que ali son como moi canónicos e moi coñecidos, e aquí non o son. Por exemplo, hai pouco que en Rinoceronte publicaron unha traducción dunha novela escocesa, Prende de dos lirios, que ali é un canon absoluto. Pero fun de feito, fun eu a que lle recomendou a Moisés publicala, e Moisés descubriu que non está traducida en ninguna das linguas do Estado español. Bueno, é unha novela, o sea, que entendes perfectamente que sexa canónica, porque é sobre as clearances das Highlands cando botaron a todo o mundo para meter ovellas. Ademais é moi curtiña, é como moi... É que para min é a novela perfecta para poñer no bacharelato en literatura escocesa. É como a novela perfecta. Eu penso que aquí non é... Aquí é moi descoñecido. Non sei, Ian Rankin penso que é algo máis coñecido, pero hai moitos como que en Escocia son moi coñecidos e aquí pois non. O que pasa é que, claro, Escocia obviamente tamén en certo sentido ten o problema de ser unha literatura periférica, ana que obviamente eles escriben bueno, obviamente hai literatura en gaélico, pero iso ainda moito máis minoritario, non? Pero mesmo a literatura escocesa en inglés, eu penso que ainda sofre de algúns problemas de ser periférica, mesmo estando nun idioma que en teoría podería circular sen ningún problema. É dicir, que contra o mito que incluso moitos escritores pensan, no? De eso de se eu escribise en castelán tería 300 millóns de habitantes, estánme contando que o inglés, a pesar de ser tan hexemónico, tamén crea as súas castes sen que haxa realmente diferencias expresivas. Supoño que os escoceses, máis alá de 4 cousas, escribirán igual que os de Londres, non? Sí. É que estaba pensando que é un tema complexo, porque eu penso que tamén influe o feito de que estes autores dos que estaba falando eu, tamén William McIlvany, claro, o que pasa, bueno, logo hai autores ou autoras máis comerciais, o sea, xa moi abertamente comerciais, que escriben thrillers e cousas así, que esas sí que tal vez teñan unha circulación máis potente, non?
Pero eu estaba pensando que os autores que che mencionei, que son máis ou menos serios, e que logo tamén eles escriben de temas escoceses, non moi escoceses. Eu penso que é un pouco como, non sei, se pensamos en Pardo Bazán ou Valle Inclán, que claro, escriben en español, pero están como moi condicionados, non, pola idea de que escriben de temas galegos, non, de Galicia e tal. Entón eu penso que non só é lingua, senón que se cadre, e penso que outra cousa que tamén se ve moito, non, e tamén polo que sei en Gales, non, que logo pois hai unha certa facer exótica a Escocia, non, de pintar a Escocia con certos rasgos, non, por exemplo, unha cousa que obviamente pois é curioso porque na literatura máis popular o que triunfa pois é a idea das Highlands románticas, non, claro. Que non sei se coñecedes así este de Outlander. Sí, sí, é moi famoso. Bueno, claro. Ahora xa ten spin-off e todo. Sí, bueno. Claro, pero iso é máis literatura popular. Curiosamente, eu diría que na literatura máis seria o estereotipo que triunfa de Escocia é pois o Glasgow industrial, cheo de criminais, cheo de xente que che saca a navalla, así un pouco de gangsterismo. Sí, porque incluso unha novela policial escocesa, non propiamente sí. dita. Sí. Entón, eso creo que iso se cadra campa máis por exemplo, Ian Rankin pois sí que fai literatura policial, pero xa un pouco así de un pouco máis nivel, sabes, claro. Un pouco máis con aspiracións literarias. Entón eu penso que tamén, non sei, se cadra se poderían establecer paralelos co caso galego, non, a través de, o sea, eu penso que segue habendo, non, incluso na literatura en español un certo apetito por estas obras de ambientación galega, coa bretema e coa chuvia, non sei que máis. Segue vendendo iso, non? É dicir, sí. Hai algún éxito recente que curiosamente tivo moi poquiña repercusión na súa edición galega, pero que cando traduciron ao castelán sí que está tendo bastante repercusión, que bebe dese mito, ¿no? Da famosa Galicia profunda. Eu creo que iso houve un revival desde a película esta das Vestas, que houve unha especie como de non sei, un gótico galego, non? Vamos a chamar, pues. Falábalo ti un momento, no? Que lle recomendaches a Moisés Barcia, o director de Rinoceronte, a traducción deste libro, pero ti estás agora dirixindo unha propia colección en Morgante, que outro dos selos de Rinoceronte, Singularis chamase. Sí. Fálanos un pouquiño de cales son os obxectivos desta colección e por que te meteron a ti neste embolado. Bueno, iso é, non sei, simplemente Moisés propuxo así de xeito para min un pouco inesperado, pero obviamente eu estou moi agradecida. Eu penso que o que intentamos facer é publicar literatura que teña algo que dicir, que se cadra se afaste un pouco, non, do que triunfa máis na literatura máis mainstream galega, que teña, o sea, que teña unha voz orixinal tamén, que se cadra non vai a ser unha cousa que poidas atopar facilmente en Galaxia ou en Xerais. Eu penso, o sea, tamén penso que pensamos bastante no tema de pois de calidade, non, ou mesmo, o sea, mesmo en algún momento falando con outras persoas dicían, bueno, que isto pode convertirse nun canon da literatura galega, pero eu penso que iso non ten moito sentido, non? Quero dicir, obviamente pois facemos unha selección de obras que sí que nos parece que teñen esa calidade, non? Que sí que teñen algo que dicir. O que pasa é que logo xa se sabe, igual pois dentro de 10 anos, 20 anos pois non se sostén, non? Pero como se dicía antes da crítica, pois eu penso que polo menos queda rexistrado, non? Pois queda rexistrado pois esa serie de elos, non, dunha colección formada, eu espero, con criterio, non? E iso tamén pois penso que é importante agora de ilustrar, non? O que é o que pode ser literatura galega nestes momentos. Pero non hai, por así dicir, uns obxectivos cuantitativos, é dicir, non queredes sacar unha serie de libros por ano, senón que conforme vai aparecendo ali no buzón de Morgante, pois aquilo que vexades que vos encaixa máis, non? Sí, así tampouco hai unha obriga de publicar certo número de títulos ao ano, pero sí que estamos abertos, non, a o que chegue que, digamos, encaixe, non, coa visión da colección. Sempre narrativa, entendo. Sí. É un poquinho que supera os límites do que charíamos novela clásica, que seguramente pois terá o seu sitio en Morgante, non? Sí. E como te sentes nesa? Porque creo que nunca fixeras ese traballo, non? Non, nunca o fixera. E a verdade é que tampouco sei se ti te dedicas a seleccionar únicamente os títulos e despois tamén un acompañamento cos autores. A ver, Moisés xa fai unha primeira selección no sentido de que a ver, nós tampouco, digamos, temos
caixa aberta de Singularis así especificamente, non temos un email de Singularis, senón que máis ben Moisés se lle chega algo pois para Morgante que el vexa que me pode encaixar, pois xa mo pasa, non? Entón pois eu leo pois decidimos entre os dous se si ou se non. E logo, si, como dicías ti, pois tamén esa parte de acompañamento dos autores tamén a fago eu. Tamén a editorial obviamente fai pois unha corrección máis ortotipográfica ou pois de continuidade, cousas así un pouco máis técnicas. Pero a verdade é que a min é un traballo que me gusta, non? E que penso que durante moitos anos quixen facelo, non? De pois facer un traballo de relativa profundidade, non, de decir, pois, expresión, non, estilo, non, máis a lo de corrixir, pois, unha repetición ou unha falta ortográfica, pois, digamos, este estilo, digamos, é coherente, non, ou está axeitado, non, ao que entendo que son os obxectivos da novela, a atmósfera que se pretende crear, ou tamén temas, a ver, eu penso que case por definición os libros desta colección non van ser novelas que lle dean un grande peso á trama, non? Que digas, bueno, pois que aquí hai un problema de récord, quero dicir, non son ese tipo de novelas ou unha novela policíaca que dependes moito pois dos ritmos e das revelacións, pero tamén tamén a nivel pois de desenvolvemento da trama ou da historia, pois tamén intervir aí. Eu penso que, claro, é unha cousa que eu cando facía que sigo, espero seguir facendo as críticas en Biosbardia, pois a veces pensaba, é que esta novela podería ser moito mellor se o autor ou autora fixese isto, non? O que pasa é que xa non podes dicir, non? Exacto. E claro, poder facer ese traballo antes de que se publique, pois para min é moi valioso tamén. Sí, en literatura galega é escaso, non? É dicir, hai poucos autores que pasen por ese transo. Tamén é dicir, eu con miña experiencia de editor, que non todo o mundo lle gusta. Hai autores que lle gusta máis que a outros. Non sei, ti levas pouquiños títulos aínda. Claro, sí, eu penso que é así tamén, non? Non sei, a ver, eu non sei ata que punto se pode xeralizar, pero eu penso que na cultura galega ou mesmo na cultura española, eu penso que, por exemplo, os británicos son algo diferentes, pero aquí hai como unha sensación de que se o editor intervén moito e cambia cousas, pois como que xa non é a túa obra. Xusto. Que xa te axudaron e xa non ten tanto mérito. Eu penso que esa mentalidade está aí. Por exemplo, no sistema anglosaxón, eu penso que xa desde aí, claro, porque sempre estivo como máis industrializado, non? E sempre normalizaron máis pois que houvese esa intervención, non? Por exemplo, eu tamén o noto no mundo académico, non? Que ali pois os artigos pasan por moitas revisións, fanche cambiar cousas. Eu cando suxiro cambiar cousas a autores españois, falo do mundo académico, pois tampouco lles gusta. Hai ese mito, non? Da creación solitaria, sí, da revelación divina, pero en realidad o que distí, ao final é unha industria, e así como nunha serie nunca concibiríamos que fose un autor casi por como pensamento máxico e chegase así este argumento xa está, pois ás veces na literatura hai cousas que ao final é unha técnica, quero dicir, é algo que se fai non se fai coas mans, pero faise cos dedos, e eu creo que sí que enriquece, non? É dicir, que un editor pode, sempre que saiba respetar o papel do autor e que saiba acompañar e dialogar, eu creo que sempre mellora o texto original. Sí, eu penso que sí, non? É mesmo... A ver, eu noto cando envío unha novela, pois que despois de tantas revisións e tantas voltas, pois xa estou como moi metida e sempre se agradece unha visión desde fora. Eu penso que o que estaba justamente reflexionando estes días, que vexo que agora hai moitos obradoiros, escolas literarias no sistema galego, que tamén é unha cousa anglosaxona, que acabou importándose, e vin que coido que Xosé Monteagudo, que ten un grupo, unha escola, e que se comentan entón, non sei se igual ese traballo pois agora está pasando neste tipo de cursos, neste tipo de iniciativas, non sei. Claro, sí, sería un cambio de paradigma, claro, porque sí, ata onde eu sei que tampouco coñezo efectivamente, un día traeremos aquí a Xosé Monteagudo a explicarnos, pero creo que sí que como unha serie de autores están creando unha novela, e entón creo que unha vez ao mes ou así xuntanse e reflexionan un pouquiño e comentan entre eles. Sí, a ver, cambia bastante a idea, sí, claro. Ese é un paradigma para mí moi anglosaxón, non? Porque ali e aquí nese sentido máis en Estados Unidos que en Reino Unido,
pero teñen a idea do workshop, non? Que ti se estás facendo un máster de escritura creativa, pois cada semana ou cada 2 semanas levas o teu capítulo, o teu texto, e hai como outros 12 na clase e todo o mundo leo de todo o mundo, pois claro, se critican entre eles. Eu teño que dicir que algún curso fixen en inglés con ese modelo, e tamén teño que dicir que hai que saber xestionalo, non? Porque se tes 12 opinións, claro, algunhas de xente que o que che dicía antes, non hai esa base en común do que o sea, pode haber xente que estea traballando nunha novela policial. Entón, a ver, eu que sei, igual escribe novela policial, pero logo ten unha grande cultura literaria, pode ser. Pero sabes, pero igual hai xente que ten unha visión da literatura como moi antitética a miña ou a da outra persoa, entón igual os consellos que che poidan dar, sabes, igual che din, bueno, pero que aquí non hai, que pasa neste capítulo? Que non pasa nada, tía. Claro, tamén tes que dicir, bueno, vale, gracias, pero sabes, logo faría o que queira. Claro, supoño que hai o importante evitar o efecto club de lectura que lle chamo eu, ¿no? Que ao final os escritores cando van ao club de lectura acaban falando de si fulanito che cae mellor ou si menganito lle deches máis páxinas que outro. E claro, iso non club de lectura está ben, pero no club de escritura, claro, que distí, cada un ten que saber cal é o interese literario que ten cando escribe algo, non? Claro, é que ali se chama writing by committee, no sentido de que se estamos aquí, que sei, se somos un partido político e temos que acordar un programa, pois é xusto que ningún de nós pois impón todo o que ele ou ela quere, senón que un pouco un Frankenstein todas as opinións, pero que eu penso que a literatura non pode funcionar así. Por democracia. Non, o sea, que non. Non pode funcionar así. Entón eu penso que tamén é o mellor importante, pois eu non sei como funcionan estes clubes de escritura en galego, o sea, non teño nin idea. Imagino que Xosé pois estará xestionando pois con moita profesionalidade, pero penso que tamén para un escritor ou unha escritora tamén é importante dicir gracias por esta opinión, por este feedback, pero non, o sea, ainda que non o digas, que non o digas a persona, pero tamén saber cando dicir que non. Por suposto. E tamén hai que dicir basta. Entón imos parar esta conversa, Eva. Moitísimas grazas por acompañarnos. Espero que moi pronto poidamos falar de Conventículo xa co libro na man. E xa daqui un ano, xa o terceiro, e daqui a 2 anos o cuarto. Sí. Graciñas. Moitas grazas.